nai tivo a idea de dicir quero facer un libro sobre mitoloxía galega. Esa é a idea, ese é o principal, porque se non hai idea, non hai libro. Entón, o primeiro é a idea. E unha vez tes a idea, que é o que hai que facer? Desenvolver a idea. Desenvolver o ¿No? también saber lo que lo primero tienes que saber de que tú quieres hacer el libro, después tienes que hacer toda la trama y después ya puedes o hacerlo o escribirlo. Claro, facer a trama, o que dixo a vosa compañera, que é un pouco desenvolver a idea. Dicir, pois a idea é a mitoloxía galega, os seres fantásticos galegos. E que é a trama? Pois a trama é, vou contar un montón de seres, que seres? Pois o lobisome, a manpeluda, entón aí, nun cuaderno, tomas nota. Idea principal, tal. Desenvolvemento da idea. Vou falar destes personaxes, este e este. Seguinte, que vou decir de cada personaxe? Entón, imaginar, pois este é así, escribe con eso, foi o que fixo a ir. E cando xa tes todas as ideas, e xa todo máis ou menos escrito, claro, se é ilustrado, tens que buscar un ilustrador ou unha ilustradora, ou se tú sabes dibuixar, pois papel e claro. E entón a esa persoa lle dis, necesito unhas ilustracións, de que? De seres fantásticos, vale, e cales son? Pois este, entón a Neil me dixo a min. E... ¿Dónde aparcaches o coche? Diante da cafetería, non? No, porque non parking dos edificios aí. Vale, é que está pitando o autobús. Non, aparquei ben. Perdón. Nada. Pois o que dicía, entón, o ilustrador hai que dicirlle que dibuxos queres e como queres que sean. Entón, a Neil e eu falamos, quero que sea así, tal, fixen probas, mira, este que tal está bueno, este está ben, pero igual este mellor aquí, e tal. Bueno, e entre os dous pusemos de acordo, e ao final tivemos un montón de ilustracións. E entón, claro, ven a parte que a Neire só tiña solucionado, porque como ela traballa nunha editorial, pues xa sabía que iba a publicar. Pero claro, o complicado é que che publiquen un libro. Porque tú podes ter ideas, podes facer o libro na casa, pero despois hai que ir a un sitio que é onde se fan os libros e que che digan, esa idea é moi boa, vamos a publicar ese libro. Claro, se che dicen que sí, das chipos de alegría, non? ¡Guau, va a publicar un libro! A ti crees, hai alguén que queira ser escritor ou escritora? Sí, guau, que ben. Pois bueno, o da editorial é bastante importante. A ver, que se ides a unha editorial e vos din que non, hai que ir a outra. tampouco pasa nada. Hai que ir a outra e xa está. Claro. A sorte. E se non, tamén hai outra forma, que é presentarse a concursos. Hai concursos de historias, de libros, de novelas, de ilustración, de contos. Entón aí vos podes presentar e igual no premio xa está a publicación do libro. Pero bueno, iso ainda está moi longe. Non, ainda está longe porque sois moi pequenos. Agora, o que tedes que facer, sobre todo, é ler moito e a que non lle guste escribir moito. Porque se facedes iso, os que queredes ser escritores e escritoras, seguro que facendo iso e despelo moi fácil. Pero hai máis preguntas? Yo tengo dos. A ver. ¿Cómo descubristeis los seres? ¿Y cuál fue vuestro primer libro? Que boas preguntas, Moi ben. Son as preguntas boísimas. Pois como descubrimos os seres? Mirade, nós sabedes que temos unha sorte moi grande, que temos unha avoa que ainda está viva, que ten 96 anos. Na nosa casa, antes dicíamos, agora sabemos que son fantásticos, que todo isto é fantasía, pero antes a xente pensaba que era verdade. Pois na nosa casa, verdade que cando éramos, bueno, sempre vivimos contándonos cousas da Santa Compaña, de bruxos, de mouras, todo iso, dende sempre, na nosa casa, se contou, pero porque os nosos avós viviron iso na realidade, que eles coñecían eses seres, todos. Porque
naceron nunha aldeiña moi nunha aldea pequena, pois iso, ten 96 anos, hai moitos hai anos. moitos anos, non había luz eléctrica, e entón, pois, había moita imaginación. Hai unha parte dos seres que os coñecemos dende que somos pequenos, dende que nacemos, porque os coñecemos pois, porque se falaba diso na nosa casa. E despois hai outros que coñecemos polos libros. Porque nos libros está todo. Todo está nos libros. Todo o que queirades saber está nas bibliotecas. Tamén en internet, agora, claro, tamén se pode buscar en internet. Pero todo o que queirades saber, e hai libros moi chulos sobre mitos, sobre mitoloxía galega. Entón, pois como é un tema que nos gustaba, pois eu lembrome xa, ainda vivíamos xuntos na mesma casa, que ainda estábamos estudando, e tiñamos un libro moi chulo que se chama O Dicionario dos Seres Míticos Galegos,